Os dous debates televisivos celebrados esta semana entre os principais candidatos á presidencia deron moito que falar. Prefiren os cidadáns ver os posibles dirixentes do país en acción ou aínda se fixa alguén na típica propaganda electoral? Creo que é innecesario, non, é innecesario. Creo que vale máis o debate que fixeron onte que a propaganda que poñen pola rúa. Está un pouco desfasado eso. É mellor que falen e, sobre todo, que falen con feitos, porque das promesas electorais ao que despois cumplen de verdade programa, penso que vai unha diferencia moi, moi abismal. Pois parece que isto dos cartéis está condenado a pasar á historia. Neste caso, a televisión sempre é moito máis representativa que, bueno, cunhos simples cartéis, non? Efectivamente, o impacto destes dous encontros en televisión é grande. Pero como se veu o último celebrado en A3 Media? Pareceume que ningún dos dous se viron para nada os problemas do país de Galicia. Non apareceron por ningún lado. Incluso se falou de un problema de territorial, no que Galicia, ao parecer, non existe. Eso sí que me chamou a atención. Uns me pareceu que estaban un poquinho fora de revolucións, no caso de Albert Rivera, de representante de Ciudadanos, parece como que viña un pouco empolado, un poquinho crecidiño. Me pareceu un pouco máis sensato o tono de Pablo Iglesias. E aínda que parece que triunfou este tipo de formato, tamén hai quen ve moi pouco nivel. Penso que deben ser obligados, o que pasa é que deben ser máis representativos, é dicir, está ben que estean todos os mayoritarios, pero tamén os que é dicir, todos os representantes que quedan fora. O problema é que os debates en España de forma xeral teñen un nivel moi baixo, un nivel de argumentación política, etc., moi baixo. Cando un ve os debates, por exemplo, os debates presidenciais de Estados Unidos, o nivel é moi superior.